27 minutos, continuamos en Más de Uno Ourense. Aquí en Onda Cero saudamos agora o edil socialista en Lobios e voceiro da Executiva Provincial Socialista, Patrick Rodríguez. Patrick, bos días. Bos días, Paco, encantado de estar hoxe aquí con vos. Bueno, pois a primeira pregunta é obligada. Que sentimento produce a imputación do expresidente Zapatero? Bueno, un sentimento de mágoa, de que coido que neste país hai unha doble vara de medir, porque, a ver, non pode ser que no seu día se dixeran afirmacións tan graves, na miña opinión, porque é un insulto á inteligencia da xente como quen era M. Rajoy. É dicir, coido que iso é cuspir na cara a xente, co perdón da expresión, que neste país hai unha doble vara de medir, que a xustiza pois sí que está neste senso politizada, cando debería ser, pois digamos, que un estamento tan importante, tan relevante da nosa sociedade debería ser totalmente apolítico. E bueno, eu confío, xa o digo a título persoal, como Patrick, como concelleiro en Lobios, como voceiro da Executiva Provincial, na inocencia do expresidente José Luis Rodríguez Zapatero, e creo que isto pois é un claro exemplo de lawfare, como tivemos tamén aquí pois con Paco Rodríguez, exalcalde de Ourense, con Xosé Ramón Gómez Besteiro, exsecretario xeral, e actualmente outra vez secretario xeral, a quen prácticamente lles arruinaron a carreira política, que despois volveran con acusacións totalmente falsas. A xustiza, a verdade é que é moi perigosa cando despois unha persoa se absolta, porque esa mancha que dai de por vida, queres ou non, pois políticamente afecta. É certo que o expresidente Zapatero a día de hoxe non está en activo, pero segue sendo, como dicían moitos compañeros e compañeiras, e decía tamén Gabriel Rufián, aínda que, bueno, evidentemente salvando distancias e coas diferencias ideolóxicas que nos separan, é un claro activo da esquerda neste país e foi unha das persoas que mobilizou a campaña do ano 2023 nas eleccións de xullo para que Pedro Sánchez seguira no goberno central. Entón, pois eu creo que os poderes fácticos deste país souberon onde atacar para, pois digamos que neste sentido perxudicar o goberno de progreso que temos arestora. Imos agora coa razón desta entrevista. Esta fin de semana os socialistas ourensáns celebran un acto moi especial que contará coa presencia do voceiro socialista no Congreso dos Deputados, Pachi López, e no que serán entregados os premios Conmemora. Que son os premios Conmemora e que premian? Bueno, antes de nada, dicir que, aparte dos premios Conmemora, pois é a xuntanza socialista anual do PSDG-PSOE de Ourense, que imos xa pola quinta edición, dende que comezamos aló polo ano 2022, a nosa festa, a nosa xuntanza anual provincial do PSDG-PSOE de Ourense, un acto, pois digamos que festivo, pero tamén de compañerismo, de amizade, de unión, de arenga a militancia aos simpatizantes e, por suposto, tamén de lembranza e de recoñecemento, e iso imos co tema dos premios Conmemora a dúas figuras señeiras históricas do socialismo ourensán e galego, que neste caso, neste ano, os galardonados son a exministra do Goberno de España, actual concelleira en Vigo, Elena Espinosa, que lembremos que é nada en Ourense, e o subdelegado do goberno en Ourense, Camilo Ocampo. Entón, pois, como unha cousa non quita outra, celebramos, festexamos, unímonos, arengamos a militancia aos simpatizantes e, por suposto, tamén recoñecemos a labor de dúas persoas, como dicía, sobranceiras no socialismo ourensán e galego. Que persiguen os socialistas ourensáns con este acto? Pois, bueno, isto é, como se adoita dicir, non, que as flores son a nai ou unha aboa, demais que en vida, mellor que unha vez falecidos ou falecidas, pois con este tema igual, é dicir, os recoñecementos e as homenaxes eu coido que deberían ser en vida, aínda que unha cousa non quita a outra, a título póstumo tamén están ben. Entón, pois, o que perseguimos con esta quinta edición e con todas as que celebramos nos derradeiros anos, pois é recoñecer a labor política en prol do progreso, en prol do futuro da provincia de Galicia, en prol, por suposto, do PSDG-PSOE de Ourense de Galicia, desta xente. O ano pasado, por exemplo, celebramos esta xuntanza en Lobios, tiven a honra de organizar, igual que este ano, a la na miña terra, e premiamos pois, ao exalcalde de Lobios, Antonio Ferreira, que foi, para min, xa a título persoal, pero tamén coido que moita xente opina o mesmo, o mellor alcalde da historia da democracia en Lobios, e a histórica socialista de Bande, Maribel Santos. E este ano, pois, volvemos con dúas persoas máis que penso que merecen ese recoñecemento e esa lembranza, por suposto, pois, que teñan esa exposición pública após de todo o traballo que realizaron ao longo dos anos. Hai algún motivo para elexir unha data próxima, o 24 de abril, para a celebración deste acto este sábado? Sí, bueno, cando se comezou no ano 2022, colleuse unha data próxima, o 24 de abril. É certo que este ano pois, se prolongou un poquinho máis, pero foi por motivos da xenda do voceiro no Congreso, Pachi López, que o 24 de abril de 1841 os pais de Pablo Iglesias Pose, non o de Podemos, de Pablo Iglesias Pose, o fundador, como ben é sabido por todos e todas, do PSOE e do UXT, pois ese día, nese ano, casaron na Igrexa da Trinidade a beira do Xardín do Posillo en Ourense. Entón, pois, como efeméride ou como lembranza, aproveitamos, pois, digamos, cunha data próxima a esa data para celebrarmos a nosa xuntanza anual e os premios Conmemora. Bueno, estos son uns premios que naceron no 2022. Como evolucionaron ata o de agora?
Bueno, evolucionaron nunha liña coido que ascendente, a xuntanza cada ano vai tendo, digamos que máis adeptos. O ano pasado en Lobios, malia que se celebrou a finais de marzo, caía auga neve, facía frío, un día de chuvia, de inverno, típico no rural, na montaña Ourensá, fomos case 214 persoas, este ano pois imos rondar as 300. Cada ano, digamos que se vai afincando máis no que é o ideario socialista e na militancia, nos simpatizantes do partido na provincia. Por suposto que tamén é un acto aberto ao público. Nos intentamos, aparte de festexar, de unirnos, de lembrar e de recoñecer, tamén abrirnos á xente para que a xente pois saiba que nós temos un proxecto de futuro para a provincia de Ourense e para Galicia, para darlle ese cambio a nosas institucións, Deputación, Xunta e demais, que tanto merecen e que tanto precisan. Entón eu coido que cada ano o tema vai en ascendencia e que imos a mellor, que é o importante. E que teñen en común as persoas recoñecidas ata o momento con estos galardóns? Pois o que dicía hai un intrepaco, son figuras senlleiras, sobranceiras e históricas do socialismo ourensán e galego que merecen ese recoñecemento, que por suposto estamos na obriga moral, ética e como compañeros e compañeiras de outorgárllelo. Bueno, hai unha comisión organizadora, que papel desempeña para o deseño deste acto? Bueno, este ano, por exemplo, na comisión organizadora estamos eu como voceiro da Executiva Provincial, está o coordinador comarcal de Ourense, voceiro no grupo de goberno en Amoeiro, Brian Diz, está o secretario xunto de organización, Javier Rey, a nosa administradora provincial, Beatriz dos Santos, e está a concelleira voceira no Concello de Ariz, Elena Peaguda. A comisión organizadora é moi importante porque estes actos, como te podes imaginar, tan multitudinarios, tan complexos de organizar, e sobre todo cando ven unha persoa tan relevante de Madrid, de primeira liña política como é Pachi López, pois compre moita antelación, moita planificación, moito traballo, traballando arreo, con moitos folgos, e entón, pois, digamos que a comisión organizadora dictamina no primeiro de todo onde se organiza, en que data, que convidados hai e, por suposto, que non son os galardonados, e todo, digamos, que o que atinxa a logística e o desenvolvemento do acto. O que semella é que este acto é un punto de encontro importante para os socialistas ourensáns, especialmente pola cercanía das eleccións municipais. Sí, as eleccións municipais pois son o 23 de maio do vindeiro ano, quedan exactamente un ano e 2 días, se non me equivoco, se non me trabuco, e a verdade é que as eleccións municipais para min son a raíña de todas as eleccións, son as máis importantes, o PSDG-PSOE de Ourense e de Galicia, un partido municipalista, temos alrededor de 100 alcaldías, na provincia de Ourense temos alrededor dunhas 25, co-gobernamos tamén outros concellos, e queremos afrontar do mellor xeito posible estas eleccións municipais. Se me permites un apuntamento, Paco, outro día, que non podo deixar de dicir isto, Miguel Tellado dicía, secretario xeral do Partido Popular, dicía na xuntanza unha romaría, como le chaman eles, do Partido Popular en Carballiño, onde foron alrededor dunhas 1000 e pico persoas, que o PSDG e o Bloque Nacionalista Galego non xuntan a tanta xente. Bueno, pois eu quería dicir ao señor Tellado, ainda que non me vai a escoitar, evidentemente, que valen máis 300 persoas do PSDG a PSOE de Ourense que 12.000 ou 15.000 ou 20.000 do Partido Socialista Obreiro Español, porque todas as persoas que se van a chegar mañá a Allariz van motu propio, é dicir, van porque teñen a convicción, as gañas, a vontade e a ilusión de ir, non van por ser estómagos agradecidos, e evidentemente non van, moitos deles tamén co pistola na testa porque non lles queda doutra. Entón, pois, é un orgullo para nós xuntar a tanta xente, malia o contexto actual da política nacional que está tan denostada, malia evidentemente o contexto da política ourensá e galega, onde estamos fagocitados por unha deputación de Ourense que leva 50 anos en mans dos mesmos, 47, e por unha xunta de Galicia que xa vemos o que hai. Así que nada, orgullo e para adiante. Podemos imaginar que o ambiente que se pretende crear está moi relacionado con esa cercanía electoral. Evidentemente, por suposto. Como dicía, é un acto de compañerismo, de amizade, de confraternización, de lembranza e recoñecemento, pero tamén é un acto de arenga a militancia e dición nese senso, porque queda un ano para as eleccións municipais e nós temos que, evidentemente, sacar o mellor resultado en todos os municipios, revalidar as alcaldías que temos arestora, acadar outras que non posuímos, como, por exemplo, mesmamente a de Lobios, e, por suposto, propiciar un cambio de goberno histórico após de 47 anos na Deputación de Ourense que xa vai tocando. Falando da candidatura de Lobios, Patrick vai a presentarse como candidato a alcaldía de Lobios? Bueno, pódese dicir que está en mans esa decisión da militancia, pero coido que a día de hoxe que se pode confirmar que se Deus quere que sí. Bueno, que importancia lle queredes dar a que se celebre cada edición nun lugar diferente da provincia? Precisamente apelando ao municipalismo inherente, intrínseco do PSDG, PSOE de Ourense e do Partido Socialista de Galicia, pois queremos percorrer a provincia, queremos estar á beira e a carón dos nosos veciños e veciñas, e que cada ano se celebre nun concello distinto serve, pois, por suposto, para dar a coñecer o noso proxecto de futuro ao longo da provincia. O ano pasado, como dicía, foi en Lobios, pasamos tamén pola Peroxa na primeira edición, Santa Cruz de Rabaldo, Maceda. Entón queremos, como dicía, igual que o traballo da Executiva Provincial da que eu son voceiro, pois percorrer o territorio, pisar o que é os 92
os municipios da provincia e que a xente coñeza que o PSDG PSOE de Ourense pode ser unha alternativa de goberno para os nosos municipios e, por suposto, para a Deputación Provincial de Ourense. Si tiveras que definir con unha frase o espírito dos premios Conmemora, cal sería? Unha frase. Poden valer 3 palabras. Bueno, dalle. Pois confraternización, lembranza e recoñecemento. Deixémolo aí. Confraternización, lembranza e recoñecemento. Que implica para unha persoa recibir un galardón que recoñece toda unha vida de compromiso político? Pois eu coido que implica, pois o que decía antes, non? A colación diso, que os homenaxes e os recoñecementos melloren vida, e creo que pois debe de implicar que te sintas recoñecido por todo ese traballo que fixeches en prol da veciñanza, en prol do partido, en prol, por suposto, do benestar dos veciños e de veciñas, como coido que se sentirán pois Elena Espinosa e Camilo Campo mañá cando reciban o galardón, que ben merecido teñen, igual que o ano pasado e as derradeiras edicións que celebramos. Hai algunha edición precedente que lembres pola súa emotividade? Bueno, pois xa barrendo para a miña casa a edición do derradeiro ano 22 de marzo en Lobios, porque premiamos a unha persoa que eu admiro moito como foi Antonio Ferreira, un alcalde que, aparte de ser unha gran persoa, modernizou, cambiou o destino e o sino de Lobios, e foi indubidable, incuestionablemente o mellor alcalde da historia de Lobios, na democracia, e por suposto pois a Maribel Santos, compañeira, veciña, incansable, e que non se esgota nunca de bande, pois cun montón de xente da Bisbarra, con case 80 persoas ali do meu concello. Non é doado, estando na oposición, meter tanta xente, mal e todas as presións que pode haber externas. Entón eu sempre lembrarei ese acto porque foi un acto moi emotivo que levarei no corazón por sempre e para sempre. Por último, lembremos para rematar como se desenvolverá o acto, onde, en que horario. Bueno, pois o acto é mañá, venres 22 de maio, ás 8 en punto. Intentaremos comezar puntuais no Hotel Eurostars Vila de Allariz, evidentemente en Allariz, un lugar fermoso á beira do río. Contaremos, como dicía, pois coa presenza de numerosos cargos orgánicos e institucionais do PSDG PSOE de Ourense de Galicia, por suposto co secretario xeral do PSDG, Xosé Ramón Gómez Besteiro, e co noso convidado de honra, convidado especial, o voceiro do PSOE no Congreso dos Deputados, e ex-lendacari, único da historia que non foi o nacionalista do País Vasco, Pachi López. Comezaremos coas intervencións, empezarei eu como voceiro da Executiva Provincial, intervirán tamén o secretario, voceiro en Allariz, o secretario xeral Álvaro Vila, concelleira en Ourense Alba Iglesias, o secretario xeral Besteiro, e o portavoz en derradeiro lugar Pachi López. Logo, após diso, entregaremos os galardóns, pois logo pasaremos o verdadeiramente importante, non? Que é comer un pouco e encher o bandullo. Confraternizar. Patrick Rodríguez, voceiro da Executiva Provincial Socialista e concelleiro da oposición en Lobios, grazas por visitarnos hoxe nos estudios de Onda Cero. Grazas a ti, Paco, de corazón, e de camindeira ocasión. Ata unha próxima ocasión, unha 40 minutos e continuamos.